O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Mateo. Naquel tempo díxolles Xesús aos seus discípulos: Vós sodes o sal da terra, pero se o sal se volve insulso, con que se vai salgar? Para nada vale xa, senón para tirar con el e que o pise a xente. Vós sodes a luz do mundo. Non se pode agachar unha cidade afincada na cima dun monte. Tampouco se acende unha lámpada para poñela debaixo da artesa, senón sobre o candeeiro, para que alume a todos os da casa. Alume así a vosa luz aos homes, para que, vendo as vosas boas obras, glorifiquen a voso Pai que está nos ceos. Palabra do Señor. Vamos pedir aquí a esta xente de Tapia que ten moito salero que nos dé aquí un pouquiño da representación. Hoxe, en todas as parroquias, non digo na man, pero sí que na idea está a idea do sal e da luz, porque o Señor acábanoslo de contar aquí neste Evanxelio. E claro, teremos que decir que o sal dá sabor, que dá un pouquiño de conservación aos alimentos, que a luz nos sirve para guiar de parte do noso Señor Xesucristo. Pero hai dúas palabras que a min me recordaban o significado do sal como máis actual, non? Por un lado, temos a palabra salario, que ven de aquí, porque antes o sal era tan valioso que hasta se pagaba en bloques de sal e en elementos de sal na antigüedade. E temos, por outro lado, a palabra salero, ese movimento que cando temos a alegría no corpo nos sale por todos os poros. Pero claro, hoxe en día eu estou farto de escoitar salario, non hai ningún. Está a cousa fastidiadísima, son todos uns ladróns, uns chupós, bueno, todo eso que escoitamos continuamente, non? E salero, pouco gana de salero temos ao final de todas estas cousas negativas que están na sociedade. Que facer entonces? Como pode o Señor alumbrarnos aquí coa súa palabra? Pois mirade, hoxe hai unha idea moi importante. Salían nas lecturas. Nós non somos xenerosos, que nos anima a primeira lectura a selo, dar o pan ao famento, Manos Unidas acábanos de recordar como temos que facer cos máis necesitados do mundo, pero non o facemos porque somos xenerosos, Sabedes por que o facemos? Porque fomos redimidos. Fomos salvados polo Señor. Iso é unha idea que o antigo pobo de Israel tiña moi clariña. O Señor sacounos da esclavitude de Exipto e nós fomos redimidos pola cruz e morte e resurrección do Señor. Cando eu era pequeno, había un grupo de señores que se levaban así moito, estaban de pandilla ali debaixo na calle, na taberna. Entonces había un que lle traían tabaco daquela, non? E sempre lle daban un cartón. Non quero facer propaganda do fume, que o mellor hai algún fastidiado por culpa deso. Pero traíanlle o tabaco, entonces el repartía, daballe ali a todos, e ben, e algún beneficiábase. Pero algún deses, outro día, regalabanlle tamén tabaco e non daba nada. Entonces, claro, todo o mundo, mira ese, tal. Imaginade que nós fóramos así tamén, coa salvación que Dios nos dou e a redención, e que nós non repartísemos nada con ninguén dos que necesitan. Seríamos uns desagradecidos. Ese é o motivo principal da nosa xenerosidade e do esforzo que fagamos por ser xenerosos. Porque, fixadevos, a escuridade que hai no mundo e a falta de salero e de sal que hai no mundo débese un pouco a que deixamos correr o pecado por el. E os cristiáns que estamos postos aquí polo Señor como sal e como luz, temos que condimentar isto de outra maneira, porque senón o título aquel de Novo Mundo, proxecto común, que a realización nos mostrará en algún momento, non será posible. Non será posible se non contribuímos nós desde o noso testemunho cristiano. Vou terminar con 3 fraseciñas que aparecen na primeira lectura que me parecen unha pista do que nos pasa cando nos poñemos a seguir o Señor de verdade. A túa ferida sanará. Fixadevos cando somos sal como moita xente queda curada das súas feridas porque lle levamos o mellor que temos, que é Xesucristo, non son os cartos. Segundo, chamarás ao Señor e responderá. Cantas persoas non se dan conta de que o Señor está cerca e de que lles escoita e de que non saben que lles di na súa vida, porque ao mellor hai que empezar primeiro por salir de nós, do noso egoísmo. E terceiro, a escuridade de outros será mediodía. Se vos e máis eu como cristianos
levamos este testemunho de amor que celebramos na Eucaristía, moitos terán claridade, porque hai moita escuridade nas vidas das persoas. E nós, de parte de Xesús, seguindo, temos a responsabilidade de alumbrar e de dar sabor.